Creo sinceramente que defendín con honestidade e firmeza a cidade da Coruña e aos cidadáns do noso país cando foi un voceiro no Congreso dos Diputados e no Parlamento Galego. Por iso pido agora a súa confianza para poder seguir traballando pola miña cidade e os seus cidadáns dende o Concello da Coruña. Eu recoñezo que hai 4 anos a Marea Atlántica foi capaz de ilusionar a moitísimos coruñeses e coruñesas, pero na miña opinión dilapidou ese capital de ilusión por unha xestión total e absolutamente ineficaz nestes 4 anos. E creo sinceramente que o BNG é a forza que pode transformar esa decepción na ilusión por facer posible os cambios que a Coruña necesita. Creo que nos presentamos estas eleccións co aval da nosa trayectoria municipal. O BNG, onde goberna, deixa pegada e unha pegada positiva. Temos o aval do grande traballo feito pola nosa voceira municipal, Avia Beira, nestes 4 anos. Presentamos unha excelente candidatura formada por persoas preparadas, cercanas e comprometidas, persoas que teñen ideas, que teñen proxecto. Por iso pido o apoio ao BNG.